A idade dos metais. A idade dos metais é fronteira entre a prehistoria e a historia, pois na idade do cobre tardía nace a escritura en Mesopotamia. Esta non naceu de repente, senón que foi froito de longos experimentos entre os anos 4000 e 3200 antes da nosa era, e aínda que a escritura máis antiga é a cuneiforme, nacida en Mesopotamia, houbo outros lugares nos que naceu de forma independente, dará lugar ás primeiras civilizacións. Lentamente, a tecnoloxía do metal vaise difundindo desde Mesopotamia, chegando a povos onde aínda non nacera a escritura. Deste xeito, hai povos con metalurxia e escritura nos que xa se inicia a historia e povos só con metalurxia. Por iso se lle chama tamén protohistoria aos povos aínda sen escritura, pero que coinciden no tempo con culturas que xa teñen. O nacemento da metalurxia. O desenvolvemento da minería na idade de pedra para buscar recursos como sílex, variscita ou sal familiarizou a humanidade cos primeiros metais. E aínda que estes chamaron a atención, ata que non apliquen a fundición a rochas con metais incrustados, non sacarán proveito dos mesmos. O ouro e a prata fixéronse os primeiros traballos en metal, pero a súa escaseza fixo que o seu uso só fora ornamental, polo que non modificou de forma significativa a tecnoloxía nin a vida. Eses primeiros traballos en ouro e prata non chegaron a desenvolver a arte da metalurxia, non deixaban de ser adornos en láminas feitas a martelo pero sen fundirse, chamaron a atención polo seu brillo e usáronse como signos de distinción. Hai uns 10.000 anos, o ser humano deixou de depender das ferramentas de pedra e comezou a usar un metal dispoñible na natureza, manipulable, dúctil e cunha resistencia ata entón descoñecida, o cobre. A súa abundancia explica que fora o primeiro metal en ser traballado xa no Neolítico. O ser moi brando facía que non fora necesarios auténticos fornos de fundición. Bastaba con quentalo para separalo da rocha, para despois traballalo a martelo e darlle forma. E os primeiros obxectos de cobre eran adornos, brazaletes, pulseiras, agullas, obxectos de prestixio pola súa novidade. Co tempo iránse mellorando os procesos preparando o camiño da metalurxia. Ao descubrir que gracias a calor o cobre podía pasar a estado líquido, abríanse moitas posibilidades, entre outras, utilizar fornos de fundición. E ao fundir o cobre e outros metais no lume, descubriranse as aliases, é dicir, as mesturas de diversos metais por fundición. O desenvolvemento da cerámica no Neolítico facilita os avances. A roda de olería revolucionará o transporte e os fornos de olería a metalurxia. Será entón cando verdadeiramente empeza a idade dos metais. A idade dos metais atravesa diversas etapas nas que se perfecciona a técnica metalúrxica e cada unha destas etapas céntrase na aprendizaxe do traballo do metal en concreto. O primeiro, como vimos, foi o cobre, que fixo nacer o calcolítico ou idade do cobre en torno ao quinto milenio antes da nosa era, un metal moi brando co que se facían adornos, agullas. En torno ao 3000 antes da nosa era nace a idade do bronce, un metal duro e cortante que permite elaborar obxetos e armas resistentes. A partir do segundo milenio antes da nosa era, iníciase a idade do ferro, que ten a cualidade de ser maleable pero moi resistente. Melloran os artefactos de uso cotiá e as armas. A idade do cobre iniciouse en Anatolia, na actual Turquía, onde empezan a fundir o cobre entre o quinto e o cuarto milenio antes da nosa era. Os primeiros ensaios remontanse ao Neolítico, sendo precursores os habitantes de Cataluyuk. O cobre era moldeable, duradeiro e podíaselle sacar fío. De Anatolia espállase a Mesopotamia e Exipto, ata que en diversas partes do mundo aparece a innovación do traballo en cobre. Os metais van acentuar as diferencias sociais. A súa rareza e novidade facía que fosen obxetos de prestixio accesibles só ás elites. Así o evidencian os enxovais dos enterramentos, individuais e con ricos metais para altas xerarquías. A necrópole calcolítica de Varna, en Bulgaria, é proba diso, con abundantes pezas de ouro e machadas de cobre. Un sorprendente achado brindounos a ocasión de poñer rostro un habitante da idade do cobre, agora popularmente coñecido como Otzi, o home de Xeo. A momia de Otzi, de 5.300 anos de antigüidade, foi casualmente atopada en 1991 por uns alpinistas nos Alpes a máis de 3.000 metros. Non sabemos que facía aquí ni cara onde ía, pero é probable que a zona fora unha antiga ruta de transhumancia de gando.
A frecha sinala o lugar onde apareceu o corpo momificado a 3.200 metros de altitude. A autopsia revela a última comida de Otzi, pois no estómago atopáronse restos de cereais e proteínas procedentes de cabra montesa e cervo. Tiña máis de 60 tatuaxes na pel, faltabanlle dentes e debía ter en torno aos 50 anos. Xunto a él apareceu unha machada de cobre. Esta era excepcional na época, polo que era un obxeto moi valioso. Tamén levaba frechas nunha alxaba. Pola análise dos restos sabemos que vestía prendas feitas en coiro de ovella, cabra, cervo e vaca. Levaba un abrigo, polainas e zapatos recheos de palla para impermeabilizalos e poder camiñar sobre a neve. Tamén levaba un gorro feito en pel de oso. A autopsia revela que morreu asasinado. Unha frecha atravesou o seu ombreiro, seccionándolle unha arteria que provocou unha hemorraxia mortal. Ao caer, un forte golpe provocou un traumatismo encefálico. Todo parece indicar que Otzi foi vítima dunha vinganza, pois na súa man había feridas de días atrás. Tal vez fuxía dunha pelexa, pero foi perseguido ata darlle a morte. É moi probable que Otzi morrera tras 15 minutos de agonía. Desde entón, o seu corpo permaneceu máis de 5.000 anos baixo a neve e o xeo. A importancia do metal fixo que as sociedades que tiñan este recurso se defenderan para protexelo e situaban as cidades en lugares altos de boa visibilidade e protexíanse con murallas. É o caso de Los Millares en Almería. Los Millares é a cidade máis antiga da Península Ibérica. Fundouse hai uns 5.200 anos e chegou a ter 1.500 habitantes, unha cifra inédita para a idade do cobre. Estivo en uso durante case 1000 anos. Estaba sementada en 4 recintos amurallados. Fora destes, a 3 kilómetros do poboado, estaba a necrópole ou cemiterio, con 70 tumbas colectivas. Debeu ser próspera en recursos agrícolas e mineiros. En defensa destes protexéronse con poderosas murallas. As casas eran circulares e feitas en adobe. Na cidade apareceron tamén fornos de fundición e unha cerámica de calidade. Os enterramentos eran colectivos e facíanse en estruturas circulares ao zoloi cubertas por un túmulo. Accedíase ao interior por un corredor. A cámara funeraria cubríase con falsa cúpula. Posiblemente, cada túmulo albergaba membros da mesma liñaxe familiar, entre 20 e 100 persoas, ían acompañadas de enxovais de cerámica, obxetos de cobre, figuriñas simbólicas. Co tempo perfeccionanse os fornos e aparecen avances como a liaxe de metais, o que permite explorar novas propiedades destes e como se comportan no lume. Era normal atopar minerais mesturados. Ao levalos xuntos á fundición, nace a primeira liaxe da historia, o bronce, resultado de mesturar cobre e estaño. Aínda que a tecnoloxía do bronce era xa coñecida cara ao 4500 antes da nosa era en Tailandia, non aparece en Asia Menor ata un pouco antes do 3000 antes da nosa era. Nun principio, o seu uso era limitado debido á escaseza de estaño. Isto propiciou a aparición dunha ruta comercial de metais. Os intercambios comerciais, sobre todo de ámbar, estaño, cobre, ouro ou sal, favorecen a difusión da metalurxia do bronce. Tamén os produtos nacidos da nova tecnoloxía deron lugar a un activo comercio. O descubrimento do bronce impulsou fortes cambios sociais e económicos. Hai unha clara especialización do traballo e aumentan as diferencias sociais. Estas consolidáronse. Xa no bronce antigo percíbese un aumento das tumbas principescas. As elites guerreiras ocupaban os postos máis altos e facíanse enterrar con ricos enxovais. As familias máis ricas tiñan serventes e escravos. Os homes poderosos adoitaban ser enterrados con armas e as mulleres con adornos, grandes tocados, anéis. Este estatus herdábase, pois en enterramentos ricos descóbrese un parentesco entre individuos. Mellora o traballo da fundición e aparecen numerosos talleres metalúrxicos especializados, pero tamén se observa que o traballo da metalurxia se integra nas actividades domésticas ou atoparse restos de fundición nos fogares. A dureza do novo material facilitou unha mellora na construción das vivendas. En determinadas rexións, estas eran enormes, pois nelas vivían, dormían, traballaban e cociñaban varias familias.
O bronce supuxo unha revolución tecnolóxica, melloraba o instrumental agrícola, máis duro e resistente, cun conseguinte aforro de esforzo. Tamén melloran as armas, tanto para cazar como para matar. Ademais, os moldes de fundición permitían fabricar obxetos en serie, polo que nacen os primeiros exércitos dotados de armas metálicas. Ao popularizarse o uso da roda, houbo tamén unha revolución no transporte, favorecendo o intercambio de produtos e de coñecementos, así como as migracións. A roda tamén revoluciona as tácticas de guerra, pois aparecen os carros de combate. Tamén a navegación experimenta un gran avance grazas á incorporación da vela, que debeu producirse en varios sitios á vez, se ben parece que o antigo Exipto foi pioneiro en torno ao 3500 antes da nosa era. A vela permite cubrir distancias máis longas. Segundo as zonas, variaba a tipoloxía de embarcación, feitas con peles, madeira. Tamén nace a armada, é dicir, barcos para a guerra. Aumenta a violencia. As migracións non só difundían coñecementos, tamén xeraban conflitos. O control de recursos e de territorios fixo aumentar a belicosidade. Proliferan as armas e nacen sociedades guerreiras. Era imprescindible dominar a metalurxia e ter acceso aos metais. A nova elite social estaba integrada por caudillos guerreiros. Estes lucían equipamentos militares especializados, como armaduras, que a súa vez eran signos de distinción. Na Idade de Bronce desenvolvéronse civilizacións que xa dominan a escritura, especialmente no Mediterráneo Oriental, como Mesopotamia, Exipto, Grecia. Mentre se desenvolvían as grandes civilizacións antigas, ao norte de Europa aínda vivían pequenas comunidades, pero as loitas polo control de territorios e recursos tamén fixeron aumentar as tensións. No norte de Alemania atopáronse os restos do que nun principio foi interpretado como unha batalla da Idade do Bronce hai 3300 anos. Milleiros de guerreiros uníronse nunha loita brutal na que usaron armas de madeira, pedernal e bronce, un metal que por entón era o cume da tecnoloxía militar. Foi considerado o campo de batalla máis antigo de Europa. Hoxe pénsase que máis que unha batalla entre exércitos foi unha emboscada de migrantes en busca de botín contra caravanas de comerciantes á beira do río Tolense, un lugar no que confluían diversas rutas comerciais ás que chegaban produtos mediterráneos e do Báltico. Pénsase que combateron ata 4000 persoas que loitaron man a man, mutilando e matando con estacas de madeira, lanzas, espadas e coitelos. Morreron alrededor de 1400 persoas. Polo xeral, os asentamentos no norte de Europa non pasaban de ser pequenas aldeas. Aínda non se desenvolve un sistema de escritura que permita falar de civilizacións antigas. Sen embargo, na illa de Creta desenvolvese a primeira cultura europea da Idade do Cobre e do Bronce, a civilización minoica. Os palacios, como de nosos, eran construcións complexas que funcionaban como auténticas cidades. No Bronce final aparece a primeira civilización avanzada da Grecia continental, con importantes estados e cidades amuralladas. Era a civilización micénica, con cidades ricas en metal, fortemente defendidas e con poderosos exércitos. Micenas estaba situada nun alto e protexida con murallas. Esta cidade deu nome á civilización micénica. No sueste da Península Ibérica tamén aparecen poboados fortemente fortificados. É o caso da cultura argárica, un conxunto de povos da Idade do Bronce con trazos en común, situados en sitios elevados, amurallados e con metalurxia. O poboado argárico de la Bastida estaba situado nun lugar moi elevado de difícil acceso, pero con abundantes recursos como auga, pastos para o gando, terras de cultivo, metais, arxilas para elaborar cerámica e bosques para obter madeira. Debeu chegar a ter uns 1000 habitantes. Deseñaron un urbanismo en terrazas, adaptándose ao desnivel de terreo. A cidade estaba protexida por unha impoñente muralla reforzada por torres cadradas macizas. A única porta de entrada estaba próxima a un barranco e flanqueada por torres sobresaíntes, polo que era moi difícil que puidese ser asaltada por atacantes. O tipo de casa predominante tiña planta cadrada e había numerosas dependencias para actividades comunitarias e como despensas. Construíron unha monumental balsa para almacenar auga que podía conter ata 360.000 litros, o que a converte na maior obra hidráulica da prehistoria europea.
A metalurxia foi unha actividade de peso na cultura argárica, pois se atoparon numerosos obxectos metálicos, tanto armas como xoias. Tamén elaboraron unha cerámica de calidade. O ritual de enterramento argárico caracterízase pola inhumación baixo o chan da área habitada. Trátase de sepulturas de inhumación que acollen un ou con menos frecuencia 2 cadáveres. Poden estar no interior de recipientes cerámicos, cistas de pedra, pequenas covas artificiais e foxas simples ou revestidas de pedras. Os corpos adoitan colocarse en posición fetal. O enxoval é rico en cerámica e en obxectos metálicos. Polos enterramentos dedúcese que debía ser unha sociedade fortemente xerarquizada. Un curioso enterramento argárico chamou a atención polo sorprendente estado de conservación. Trátase da momia de Galera, que conservaba tecidos corporais, pel, cabelo e restos de roupa de liño e lã. Era un home duns 27 anos e xunto a ele estaban os restos dun neno duns 4 anos, probablemente o seu fillo. O home tiña un longo cabelo recollido nun elaborado peiteado con trenzas e unha coleta. O enterramento inclúe un enxoval con puñal, unha ixola, contas de colar, anéis, cerámica. Xunto ao neno apareceron 2 brazaletes de bronce. O tesouro de Villena, atopado en Alicante en 1963, está relacionado coa cultura argárica. Pesa 10 kilos e está composto por obxectos de ouro, prata e ámbar. Inclúe tamén 2 pezas de ferro, as máis antigas atopadas en España, nunha época na que aínda non se desenvolvera a tecnoloxía da metalurxia en ferro, pero que debía ser percibido como un metal valioso pola súa rareza. A idade do ferro. Debeu ser o metal coñecido desde había moito tempo, sobre todo polos meteoritos metálicos, as concentracións máis puras de ferro, pero tardou en entenderse como sacarlle proveito e onde obtelo. A súa rareza fixo que fora máis caro que o ouro. Cando se dea o paso tecnolóxico que permita sacarlle rendemento e se abarate, empeza a idade do ferro. Os primeiros obxectos en ferro non tiñan unha función real, eran valiosos pola súa escaseza e traballados a martelo, sen fundir nin forxar. E un exemplo dos primeiros obxectos en ferro aínda sen forxar é a daga encontrada na tumba de Tutankamón, morto en 1359 a.C. na idade do bronce. O ferro é un metal que non se atopa en estado puro, senón que está integrado en numerosos minerais. A idade de ferro xorde cando se descubre a forma de extraer dito metal. Debido ao que o seu punto de fusión é extremadamente elevado, crese que este descubrimento foi accidental, cando parte deste mineral se tirou por erro ao lume e ao arrefriar converteuse en ferro. Inicialmente houbo dificultades para conseguir a temperatura de fusión do ferro, que é de 1538 graus centígrados, nada que ver cos 1083 graus centígrados do cobre ou incluso os menos de 1000 graus centígrados do bronce, dependendo da liaxe. Usaban foles feitos de pel para inflar continuamente aire no forno e crear a alta temperatura precisa para fundir o mineral. Isto podería levar moitas horas, ás veces todo o día ou a noite, pero irá mellorando conforme progresen os fornos de fundición. Arredor do ano 1300 ou 1200 antes da nosa era, cando o ferro se volve o suficientemente barato como para substituir o bronce, é cando se inicia a idade do ferro. En torno ao ano 1000 antes da nosa era, descúbrese por casualidade o aceiro ao engadir carbono, procedente do carbón vegetal co que se quentaba o ferro. Este proceso facía que o metal fose máis duro e resistente. O uso do ferro e o descubrimento do aceiro foron indispensables para o desenvolvemento da civilización moderna. A técnica do traballo do ferro require un posterior traballo a martelo que elimina impurezas. Os pioneiros no traballo do ferro foron os hititas en torno ao 1500 antes da nosa era, que crearon un imperio en Asia Menor. Hattusa era a capital do imperio na actual Turquía. Estaba fortemente amurallada. O dominio do ferro converteuna nunha potencia militar. No seu momento de maior auxe, a cidade tivo unha poboación de entre 40.000 e 50.000 persoas.
O temperado dominio do ferro deulles vantaxes militares. Ao optimizar a súa produción, o ferro abarátase. Ademais, é máis abundante que o bronce. En consecuencia, é posible armar eficazmente a exércitos enormes. Os seus carros de guerra permitiron que se impuxeran e ampliaran territorios, revolucionando os campos de batalla e facéndoos invencibles, ou imprimir unha velocidade de ataque descoñecida ata entón. Desde os carros lanzaban frechas e lanzas. Acadaron a máxima expansión cara ao século XIII antes da nosa era para desaparecer bruscamente a partir do 1200 antes da nosa era. Desde Anatolia, o ferro expándese por vía continental cara aos Balcáns e o Cáucaso, e de aí cara ao resto de Europa. Por vía marítima, as colonizacións fenicias e gregas difunden o ferro pola costa mediterránea. Foi un proceso que se iniciou en torno ao século XI antes da nosa era e se prolongou uns 500 anos. De igual modo que se difunde a tecnoloxía do ferro, faino a escritura. No mapa vemos as liñas hipotéticas que representan a entrada na historia das rexións mediterráneas. O ferro non se generaliza en Europa ata aproximadamente o ano 800 antes da nosa era. Considérase que a idade do ferro en Europa finaliza coa conquista romana. Conforme o ferro se populariza, melloran os fornos, que debían acadar altas temperaturas. Segundo as zonas, vanse desenvolvendo diferentes tipos de fornos e técnicas. Tamén se vai perfeccionando a mestura co carbono para endurecer o ferro e obter aceiro, e apréndese onde atopar ferro con máis frecuencia. A minería cobra impulso. Consolídase a profesión especializada das ferrerías que comezan a proliferar por toda Europa, así como unha industria do ferro que se integra nas rutas comerciais. E aparecen centros especializados na produción de ferro, como a cidade mineira etrusca de Populonia, con minas de ferro próximas como na illa de Elba. A súa situación costeira estimulou un comercio do ferro e dos produtos elaborados con este ata o punto de ter o monopolio en amplas rexións. O ferro foi unha revolución tecnolóxica en todos os ámbitos da vida. O seu progresivo abaratamento converteuno nun elemento omnipresente que mellorou sensiblemente a vida das persoas, con melloras na agricultura, na construción, no transporte e na guerra. O novo material agrícola de ferro resulta moito máis duro, resistente e lixeiro. O arado mellorado permite remover a terra con menos esforzo. En consecuencia, aumenta a produtividade. A gandaría cobra notable importancia durante a idade do ferro, non só polos recursos que proporciona, senón tamén por ser útil como animal de tiro. De feito, a riqueza dos povos celtas baseábase na gandaría. O ferro revolucionou a vida cotiá. Aparecen recipientes de ferro para cociñar, aparellos para cavar, talar, construir. As novas ferramentas de ferro asilizan o tempo da construción, que a súa vez é máis sólida. O forxado permite mellorar o transporte, ao que se inclúen ferraxes e difúndense as rodas radiais. Os novos carros de combate con cabalos e ferraxes eran temidas máquinas de guerra. E aínda que parece que as ferraduras para cabalos son máis recentes, hai indicios de que foron inventadas na idade do ferro, se ben o seu uso foi esporádico. O ferro resultou ser a mellor materia prima para a elaboración de armas, máis resistentes e afiadas, dando paso a exércitos máis poderosos e equipados con armamento de maior calidade. Quen controlaba o ferro tiña superioridade no campo de batalla. A supervivencia fixo que as sociedades foran guerreiras e loita polo control de territorio e de recursos. Estas loitas aumentaban cando os recursos eran escasos e se incrementaban os movementos de poboación en busca de terras fértiles onde asentarse. Moitos povos como os celtas non usaban arcos, xa que consideraban que non era digno para un guerreiro matar a distancia, polo que optaban polo combate corpo a corpo. Proba da violencia da época eran tamén as numerosas execucións e sacrificios humanos en honor a deuses e deusas. Así o demostran os numerosos restos de persoas sacrificadas atopados en pantanos e turbeiras, como as momias de Tolund en Dinamarca, en excelente estado de conservación. Os sacrificios humanos e as ofrendas de obxetos metálicos tirados a ríos ou lagos son frecuentes na Europa nórdica. Os prisioneiros de guerra eran bons candidatos para o sacrificio. Na idade de ferro intensificáronse os movementos de poboación, o que implicaba ocupar novos territorios e un aumento da conflitividade. Os poboados dótanse de sistemas defensivos. E entón cando ten lugar a gran expansión celta, que como vemos no mapa, chega tamén a Galicia.
A presión demográfica traduciuse en tensións, polo que por toda Europa se difunden elementos comúns na construción de poboados, en zonas altas e defendidos con murallas ou parapetos. Os castros, moi presentes en Galicia, teñen tamén estas características. Son poboados fortificados con entrada única, situados en lugares elevados de boa visibilidade. Nos máis tardíos poden existir torres defensivas nos accesos ás portas. Empezaron a construírse arredor do século VI a.C. e algúns perduraron ata a Idade Media. Apenas tiñan rúas en ángulo recto e si moitas construcións de planta polo xeral circular. As casas máis antigas eran de palla e barro e as máis recentes de cachotería con estancia única e sen xanelas. A cuberta era de palla suxeita por un poste central. As pallozas dos ancares son herdeiras destas construcións, con teito cónico feito dunha escolma de palla de centeo chamada colmo que illa térmicamente a vivenda de condicións climáticas extremas como a neve ou o excesivo calor estival. Aprécianse tipoloxías diferentes entre os castros do norte e do sur e os do interior e da costa. Nestes últimos, como de Baroña, o mar é tamén unha defensa natural. Algúns castros, como de Viladonga en Lugo, permaneceron ocupados ata o século V, incorporando materiais e elementos de época romana. Polo xeral, os castros son de tamaño pequeno ou mediano, de pouco máis de 2 hectáreas, pero hai excepcións, como o castro de San Cibrao de Las en Ourense. Polas súas dimensións de máis de 10 hectáreas, podemos consideralo unha cidade fortificada na que deberon vivir ata máis de 5.000 persoas. O aumento demográfico e a difusión da metalurxia fixeron nacer un activo comercio que se viu favorecido polas melloras no transporte. A incorporación da vela á navegación xa na idade do bronce favorece as migracións e o comercio a longas distancias. A obtención de recursos mineiros foi un poderoso estímulo. O Mediterráneo encheuse de mercadores. E de todos eles destacaron os fenicios, que coa súa poderosa flota intercambiaron produtos por moitas zonas, chegando tamén á Península Ibérica. Prosperan as cidades costeiras con activos portos comerciais. Por iso os fenicios desenvolveron unha tecnoloxía naval capaz de facer grandes rutas. Navegaban 4.600 kilómetros en 50 días con mercadorías de ata 100 toneladas. Procedentes de Sidón e Tiro nas costas de Asia Menor, dominaron o comercio no Mediterráneo e fundaron cidades para obter vantaxes comerciais na obtención de recursos, sobre todo mineiros. Son numerosas as colonias fenicias no sur da Península Ibérica, como Gadir, Cádiz, Malaca, Málaga, Sexi, Almuñécar, Abdera, Adra e outros enclaves como Baria en Almería que irán adquirindo importancia co paso dos séculos. Foi o primeiro pobo histórico colonizador da Península Ibérica. A riqueza mineira da actual Andalucía e a demanda de prata e ouro en Asia Menor trouxoos ata aquí, establecendo prósperas relacións comerciais. Crearon numerosas factorías para a pesca do atún, considerado un manxar. Tamén introduciron a vide, salgadura de peixe, o torno de olería, tinturas púrpura e outras innovacións como a escritura alfabética. Nos barcos fenicios viaxaban obxetos de luxo de gran valor comercial, como xoias, perfumes e cosméticos, metais, produtos de alimentación e, sobre todo, moitas innovacións. Pero o principal adianto que estes navegantes difundiron foi a metalurxia do ferro, que revolucionou a agricultura e a forma de vivir dos povos. Estas viaxes fenicias estableceron nexos perdurables entre o Mediterráneo oriental e occidental, e non só comerciais, senón tamén culturais. Os seus barcos tamén sucaron as augas do Atlántico e hoxe en día sabemos que chegaron ás costas da actual Galicia na procura sobre todo de estaño, que despois vendían en grandes cantidades nas colonias gregas, o seu principal cliente. Aínda que o pobo fenicio será un dos primeiros en utilizar a moeda, o mercado coa Península Ibérica facíase mediante troque. Serán os gregos quen introduzan a moeda na Península Ibérica. Estes contactos favorecen os intercambios tecnolóxicos e a entrada nunha nova era, a Idade Antiga.